Benvidos a un programa que vai ser espectacular no día de hoxe. Gracias por estar aí, todas as súas casas. Hoxe é o día... Creo que non me equivoco, non, hoxe é o día da Candeloria. Pode ser hoxe a Candeloria? Como di o refrán, si a Candeloria chora... Medio inverno vai fora. Sábelo tú? Sí, si a Candeloria chora, medio inverno vai fora. Chore ou deixe de chorar, medio inverno está por chegar. Que vaya mierda. Sí. Bueno, a ver si o mes de febreiro ven tan bon como o de xaneiro de tempo. E xaneiro choveu 2 veces na máis. A primeira do día 1 ao 15 e a segunda do 15 ao 30. Choveu 2 veces. Pues, 2 veces. Pero, se non coñecedes este dato, ides flipar. Saleu, creo que foi hoxe, o dato, o ranking dos sitios de España onde máis choveu no mes de xaneiro. De España. Xa vos aviso que arrasou Galicia. No número 5, donde máis choveu de España, Lugo. 113 litros por metro cadrado. Atención que esta é unha sorpresa. No número 4, Santiago. Sí, que sempre din, en Santiago chove moito. De cuarto de España, Santiago. De terceiro de España, Pontevedra. Sí. 177 litros por metro cuadrado. Vale? No segundo lugar, do sitio, cidade que máis choveu de España, Ceuta. Son datos orientativos porque en Ceuta naide foi mirar se chovía ou non chovía. Ali andan a outras movidas. Ceuta. Bien. Pero no número 1, unha cidade galega que lle ganou a Pontevedra, que lle ganou a Santiago, que lle ganou a Xove a Viveiro, que lle ganou a Villalba, que lle ganou a todos. A cidade de España onde máis choveu no mes de xaneiro foi Vigo! Música de luz! Arrasa! Vigo arrasa todo, igual, luces, chover, todo. A tope. Primeiro, vamos a ver que pasa no mes de febreiro, porque a cousa vai a cousa máis ou menos igual. Vale, cando chove, o que ten as televisións, as cadenas de televisión fan unha cousa, que é mandar aos reporteiros e as reporteiras dicen, vai talí, onde chove, para ver que chove, que xa se ve que chove, pero dicen, vai talí. Non sei se o sabedes, este é un dato que vos dou eu, e me alegro moito que seña así. Os reporteiros de televisión, os que están fora, vos dan das noticias, os que están fora cobran moitísimos máis que os que estamos dentro. Porque teñen un traballo máis, sabes? Eles están fora e cobran normalmente como 10 veces máis. Claro, porque os que estamos dentro estamos aquí ao quente. Nós cobramos os que estamos dentro, é un sueldo normal, dunha persona normal, pero os que van fora, mira pa aí, sacrificadas, aí chove, por exemplo, aí está chovendo, e aí estaban. Que pasa? Que tamén o reporteiro a veces mete un pouco de película. Porque mandan e dicen, queren que lle meta un pouco de película. Mirade, por exemplo, o reporteiro que vos vou poñer ahora un vídeo, que facía vento, según el, tu velo, e facía vento, vámoslo ver, que é un flipao, é o flipao, mira. Pero mira os que van por detrás. Mira, os que van por detrás van normal e el solo soplaba na rotonda. Mira. Era o Vinicius dos reporteiros. Aquí cae auga, pero tamén están caendo moitos xogadores do Madrid nas áreas, están... Bueno, a ver, igual, ao mellor é que os tiran, non digo que non, pero vale. Despois tamén mandan moitos reporteiros e reporteiras
a neve, no? E cuidado, na neve, eso xa é outra movida, mirad un reportero na neve, tu mira pa aquí, mira, cuidado, cuidado, como sopla aí a neve, son imaxes gravadas no centro de Vigo. Despois hai reportero que aguanta todo o que lle boten, aguanta, o sea, aguanta todo. É o que se chama Pedro Sánchez dos reporteiros. Vámoslo ver. Mira o tipo, peza, sopla un pouquiño, de momento aguanta. Xa sube o vento, fíxoselle de noite, buf! É que deu o bus días, o telexornal da mediodía, o telexornal da noite, mira aí o povo. Ostras! Moi peligroso o traballo de reporteiro, de reporteira, porque non só eso, sino tens que estar pendiente tens que facer saltar, venche un árbol, algo na cabeza, como lle pasa a este, o que vamos ver a continuación, que está tranquilamente, mal tempo, e veñe un árbore directamente contra él, mira. Entón, mira, está todo abajo. Te dice, que me falta a mí? Que me falta a mí? Que me faiga unha entrada Benzema? Que me falta a mí? Mira aí como se agarra, Sí, aí sopla, Isto xa é Pontevedra. Bueno, ahora xa en serio, nós en Galicia, e con razón, sempre presumimos que temos un audiovisual maravilloso, e un cine, e unha serie, e unha ficción que presumimos en toda España. Pero tamén temos que presumir que en Galicia temos reporteiros e moitas reporteiras que son do mellor que hai neste país, en España, e hai que dar un aplauso a eles. Acórdome ahora, por exemplo, de Emilio Guillín, que ainda vive Emilio Guillín, non? Ainda anda por aí. Vale, acordádevos de Pepe. Pepe, tú tes o corte de audio, Aitor? Ilusión ninguna, Pepe era un señor que o trouxeron os fillos unha vez aquí, engañado, trouxeron ao programa engañado. E cando fun falar con el, que? Fixo ilusión vir ao programa e dixo... Ilusión ninguna, Maravilla, gracias, Aitor. Un aplauso para Aitor, que está aí. Maravilla. Nunca nos acordamos de Aitor, aí está aí todos os días o tío, 2 fillos, 2 divorcios, e aí está o tío, sí señor, falando. Vale, pois Pepe, o de ilusión ninguna, cumpleu 102 anos. 102 anos, sí. E fixeron unha festa, evidentemente, os fillos, porque a parte xa non vamos a facer, porque para o ano que ven igual non se lle pode facer. E mandounos, que é tan boniño, tan cariñoso, nos mandou este vídeo, Pepe, mira. Roberto, un ano máis, pero sin ilusión ninguna, Bico grande, Pepe, dime. Fixe a foto da tarta. No. A foto de Pepe na tarta. Navín, a ver, poñe de má... Pon a imaxe. Por que? A foto da tarta. Da tarta de Pepe. ¡Oh, qué bueno! ¡Qué bueno! Tiene un fuck you. Ilusión ninguna. Pero iso é unha maravilla. Ter 102 anos e facer ilusión ninguna. Sí, señor, grande Pepe. Un aplauso. Genio, Pepe. Que tal? Entón, ao final, a invitada de hoxe non quixo cantar con vos. Bueno, non é que non quisera. Bueno, non se daban as... circunstancias, ten unha canción, claro. É que eu dixo, non, temos unha banda de músicos. E chegou e non veo músicos por ningún lado. A ver, Chenoa, claro. Non é Chenoa, Vale! Vos acordádevos que no mes de abril, houve un apagón, acordádevos do apagón que se apagou a luz en toda España, acordádevos? E que dixeron? Vamos facer dentro de 6 meses, vai salir un informe de que pasou.
Alguén sabe que dixeron algo de... E como mellor estaban facendo un informe, foiselles a luz. Digo eu, non sei. Eu acórdome que dixeran eso, dixeran. Pois a luz apagou en toda España, No, van facer un informe e dentro de 6 meses vais explicar. Bueno, dixeron... Bueno, son 6 meses, dixeron 6 meses, son cifras... Son orientativas como as direccións prohibidas na Illa de Arosa. É orientativo, é para saber. Tomás, estás preparado? Ostras, ahora a ti non che fai falta baliza, Se che pasa... Vale. Pois preparado porque vamos co sketch. Está preparada, Eva Iglesias? Hai unha cousa, teño que dicir unha cousa que non se me olvide. Mañá vamos ir máis tarde ao programa. É verdade ou non? Non, que me mirades máis raro. Mañá... Que está un señor dormindo, non despertes, joder. En serio? Ah, sí, hai ali. Ah, despertaron ahora. Despertaron ahora. O que está na esquina de todo? Sí. Despertaron ahora. Igual van a traballar ou algo, entonces... Ese que está ao teu lado, vale? Sí. Xa despertou. Oye, o que se quede dormida, apagamos as luces. Claro, xa está. Vámonos. Apagón. No, quería avisar dunha cousa. Mañá vamos ir máis tarde. Mañá, en vez de ir ás 10 menos cuarto, vamos máis tarde. Cerca das 11. Pero por un motivo... Teño a reunión de veciños da comunidade. Non é por nada, non é por caixa fútbol ni nada, que teña a reunión de veciños da comunidade, puxo o presidente puxo unha nota outro día que había reunión ás 10, e ás 10, eu creo que para as 11 estou listo. Puxo ali no ascensor unha nota, hai que hacer unha reunión, porque, como poñía, hai unos ruidos que salen del cuarto B, unos ruidos moi fuertes, pon como se hubiese unha persona encima de outra.